tedes que intentar escoitar un ratiño, baixar un poquinho a voz. Mirade unha cousa. Hoxe en Vigo foi un día histórico. Non o dubidedes. Tamén o dixemos. Hoxe non é o final de nada. Hoxe é o comezo. E hoxe é o comezo da loita que vai dar suceso. Porque temos enfrente un goberno que a soberbia de obter unha maioría absoluta que lle dá, según eles, permiso para facer o que les queiran. E nós vamos a seguir loitando. O día 29 non foi o final, foi o comezo dunha loita que ten que acabar con tirar abaixo esta reforma laboral, porque se non tiramos